O Concello de Taboada conta que a Deputación invista a derradeira actuación do canon por valor de 45.000 euros na remodelación da rúa Rosalía de Castro, rúa que comunica a vía principal da vila coa igrexa e que se atopa nunha situación precaria. Pediuse, xa teñen, viñeron os técnicos da Diputación o ano pasado xa para preparar o proxecto, o arranxo da calle que vai á iglesia, non? Que é unha calle que se encontra en bastante mal estado. Esperemos que, unha vez que teñan o proxecto redactado a Diputación, os técnicos da Diputación se poñan en contacto con nós para ver como queda, e despois supoño que a Diputación a sacará a concurso e rematará con isto os cartos que nos correspondían, non? A maiores, se chegaban os cartos, tamén solicitaron o arranxo da marxe dereita da Avenida de Lugo na saída sur cara a Nacional 540. Unhas obras das que polo de agora non se sabe cando se levarán a cabo, xa que o Concello non tivo ninguna notificación da Deputación con respecto a estas actuacións. Un tema polo que o alcalde solicitou varias veces entrevistarse co presidente do organismo provincial, pero polo de agora non obtivo resposta. Xa lle mandei varias solicitudes, entonces, bueno, esperando un dos temas que quería tratar precisamente co presidente da Diputación, pois era ese, non? De o diñeiro que nos falta por invertir en Taboada correspondente ao canon da Diputación, pois para que o invertiran xa, porque debemos ser dos ou tres concellos que debemos quedar solo por invertir diñeiro, bueno, por acabar de invertir o diñeiro, non? Entonces, bueno, estou á espera de que me chamen. De todas formas, dicir, non, que xa o ano pasado se fixera a gestión, que viñeran os técnicos da Diputación para elaborar o proxecto, e a ver, pero desde o momento non temos ninguna comunicación ao respecto, non? Nin para a entrevista co presidente, nin dos técnicos da Diputación para saber se teñen elaborado o proxecto, non? Unha vez se faga esta última actuación, a Deputación de Lugo saldará definitivamente a débeda do canon eléctrico con este concello, ao que se lle asinaron un total de 493.288 euros. Entre as obras que se fixeron destacamos o asfaltado en quente dun tramo de carretera de As Neves Xián, da estrada de Castelo e Friamondi.